estamos nunha loita de paradigmas enerxéticos. Entón, están por un lado os países dependentes a súa economía dos combustibles fósiles e do outro lado os que non temos esos combustibles e ademais poñemos do noso lado porque aí nos vai tamén a defensa do clima e a loita contra o cambio climático, non? O que sucede é que digamos que dende 2014 que Putin ensaiou con Crimea como podía reaccionar Europa ante esa posible invasión futura que aconteceu 8 anos despois con Ucraína, pois estamos nunha situación, digamos, onde gracias a Trump, pois todo isto, digamos, revolucionouse aínda máis, entón temos uns países dependentes das economías fósiles que son agresores actualmente doutras soberanías e que, digamos, teñen a maiores esa loita implícita tamén polos recursos minerais críticos. Que esa dependencia que en parte conseguimos coa transición na hora de producir electricidade coas renovables, xa non somos tan dependentes dos combustibles fósiles e demais, é certo que agora se está replicando o mesmo modelo no acceso aos materiais críticos.